Frutas Nieves vende froita, hortalizas e verduras. Leva máis de 30 anos no sector agroalimentario e conta con 64 establecementos propios, franquiciados e asociados. Pero ademais realiza unha gran labor social, pois emprega nas súas tendas a persoas con discapacidade. Tras o éxito da primeira tenda de Frutas Nieves aberta na Coruña o pasado verán, o grupo empresarial de Cogami, Galega de Economía Social, decidiu abrir o segundo establecemento da franquicia na cidade coruñesa. Para atender esta tenda foron contratadas 3 persoas con discapacidade altamente cualificadas. Isto en principio foi unha iniciativa de Cogami, antes traballaba con quioscos, tiña moitas empresas, metiuse no negocio de fruterías, non me pregunten por qué, pero meteronse así, chamarme. É verdade que me interesou bastante. Tuve 2 anos traballando no Jale e tiña algo de experiencia en esta e interesoume bastante. É verdade que estou contento, moi contento. José Luis é un dos traballadores que rexenta dende finais de setembro a nova tenda de Frutas Nieves, situada no barrio de San Andrés. Tanto el como os seus compañeiros adquiriron a formación necesaria para poder xestionar a tenda, formándose previamente en Vigo e na franquicia que Frutas Nieves abrira anteriormente na calle Barcelona. A selección foi por parte de Frutas Nieves e por parte de Cogami. Había persoas de toda, había xente de algo das dúas empresas. A selección foi simple, houve que facer unha formación en Vigo de 2 meses, mes e medio, 2 meses, que foi o tempo que tivemos aló. A raíz deso, foi cando abriron a tenda da calle Barcelona, de lo arriba, e viñemos para ali. O equipo humano é un dos grandes valores de Frutas Nieves. Os seus empregados traballan para ofrecer os mellores produtos, garantindo a súa calidade, ofrecendo un trato agradable aos clientes e encargándose da xestión que require unha froitería. Algo de todo, controlar pedidos, controlar mercancía, controlar ganancias de tienda, algo de todo. Eu aquí controlo, fago de todo, desde a mercancía que se pide, a mercancía que sale, mercancía nova, a ganancia que saca cada produto, así, algo de todo. A nova tenda de Frutas Nieves é a demostración de que contratar persoal con discapacidade non cambia a produtividade do traballo. Sempre que exista unha formación adecuada, os resultados son bons. Así, grazas ao grupo empresarial de Cogami, unha gran cadea como Frutas Nieves apostou por confiar parte do seu negocio a persoas con discapacidade, un colectivo que adoita topar grandes trabas no acceso ao mercado laboral. Frutas Nieves é unha empresa que distribúe e comercializa froitas e verduras na provincia de Pontevedra dende 1983. Cando decidiu expandirse a Coruña, o grupo iniciou contactos con Galega de Economía Social, un grupo empresarial que aposta pola integración no emprego das persoas con discapacidade. En principio somos 3 que xa levamos uns meses. A parte, 4 que a encargada, claro. A parte son persoas que están contratando ahora, están facendo entrevistas. Sí, esperemos que entren alguén máis, porque senón 4 persoas é moito. Ademais de Frutas Nieves, o grupo empresarial Cogami comprende 13 centros especiais de emprego nos que traballan preto de 500 traballadores, dos cales máis do 90% posúen algún tipo de discapacidade, ben física ou intelectual. Luís creo que é psicológica, é un dos chavales que está arriba. Despois hai outro chaval que se chamaron, que ese creo que é física, e a miña é física, é a miña dun brazo. O que me impide é facer esforzo físico. É verdade que aquí non faz esforzo físico. O máximo que podes levantar é unha queixiña de 4 kilos. Ese é o que máis me impide a min. Outros chavales sí que depende deles, depende da súa minusvalía. Para min, en principio, esforzo físico. Mais como he visto, sempre é posible atopar un espazo para cada quen. José Luis logrou acadar o seu co seu posto de traballo en Frutas Nieves,
onde a partir de agora pode realizar un traballo gratificante e recibir a remuneración que lle corresponde por elo. Entrar en Frutas Nieves aporta unha lección de eficacia e entrega ao traballo. Tras o uniforme da froitería, 3 persoas con discapacidade realizan o seu traballo con entusiasmo e profesionalidade, porque eles tamén teñen dereito e cualidades para formar parte do mundo laboral. Moi contento sobre todo porque me encanta a fruta, todo o día comendo fruta.